Eu acho que mañán vai chover, eh? Ademais eu non. Pero eu non sei se vai chover nin que é acho. Pero coen isto moitas veces así, Non sei, sí, eu só acho que mañán non chove. Que Ao mellor significa como Falábamos. Nós decimos parece que vai chover, ou Parece que e entón ao mellor o acho ten o significado ese, nós decimos parece que vai chover, e o acho, O que vai os cantar outros o sol. din así, acho que vai chover, eu que sei. Onde o viron pa ilos buscar? Aí en San Cristóbal. En San Cristóbal, iso onde? Iso é no É Concello de Negreira? É pa arriba de Santa Comba, Negreira. é Santa Comba. En Pasou en Santa Comba por iso é. Acho que. Acho que. Penso que mañán hai misa. Bueno, non sei se hai ou non. Pero, pa poñerche un exemplo, sería eso. Acho que mañán hai misa. Penso que mañán hai misa. Acho que sí, ou acho que. A miña avó xa utiliza cando lle fas unha pregunta ou algo é obvio ou quere dicir que sí, día. No, eu, meu abuelo a mí sempre me di cando vou pa súa casa e non sei algo, digo yo, abuelo, isto leva isto ou pasa isto. El dime, eu acho que sí, eh. Eu creo que os rapaces da nosa idade utilizamos bastante e a xente maior tamén. Meus avós utilizábana e utilízana diariamente. E eu moitas veces tamén a utilizo. Si estás afirmando claramente algo e acho que sí é que aínda dudas un pouco. Podes dudar algo. Non é seguro de todo. Cando estamos nunha clase e estamos así de broma ou un profesor está explicando algo e nos di entendedes? E nós, acho que sí que o entendín. En plan, que sí que o entendín e pa afirmar que entendemos algo ou que decirlle sí a algo. Se os nenos de agora que non saben as palabras antigas, pois merecen aprendelas porque os nosos avós falaban eso e merecen aprendelas.